Eu creo que se fixe un traballo que permite que a autonomía ao seu nivel institucional estea en orde de revista, se me permiten, e ao mesmo tempo de clara millora para facer fronte polo lado da prevención da corrupción e para facer fronte cara ao futuro a este tipo de desviacións dos cartos públicos que a todos nos repelen. E por outra banda, creo que tamén distintas normas que aprobamos ao longo deste ano, nomeadamente as leis de orzamentos e a lei de acompañamento, pois dan conta dunha mellora tamén da situación económica e, en definitiva, pois creo que é un balance, un ano do que nos podemos sentir satisfeitos polo traballado nesta Cámara. É que o Partido Popular está en moi boa disposición de continuar liderando o goberno da comunidade autónoma ben en solitario ou, no seu caso, en coalición con algunha outra forza. Mentras que eu creo que a posibilidade de que haxe un goberno liderado pola Marea no que participe o Partido Socialista é unha posibilidade moito máis lonxana. Pero todo iso, evidentemente, depende tanto do que fagamos daqui a que haxe eleccións autonómicas como, lóxicamente, en última instancia, do soberano voto cidadán que é o que determina quen goberna e quen non goberna. Quédanos tamén algo que eu creo que procuraría consenso nunha situación política normal e o plan estratégico. Eu creo que o conselleiro, como saben vostedes, porque xa houve algunha reunión e mesmo houve moita participación na elaboración do plan estratégico, que, por certo, tamén a través de enmenda na lei de transparencia se fará constar o plan estratégico, a posta en marcha ou o peche dun plan estratégico da economía galega neste novo entorno dunhas contas máis equilibradas e de crecemento económico é fundamental para marcar unha liña de actuación futura no país. Porque, ademais, vai unido a algo que iba na lei de medidas deste ano, que é comenzar unha cuestión a que eu especialmente estou moi a favor, vaise comenzar coa evaluación do gasto orzamentario por objetivos. Isto é esencial para non só conseguir un uso legal, e, polo tanto, contrario a calquera forma de desviación ou corrupción, sino tamén un uso eficiente dos recursos públicos na medida en que o cumprimento de objetivos permitirá ir evaluando se os distintos programas de gasto son eficientes ou non á hora de cumprir os objetivos pretendidos con ese programa de gasto. Decía que era unha lei revolucionaria, nace en certo modo. Como saben, no día 31,